A Deputación de Pontevedra presentou hoxe o Plan Estratégico Provincial de Fondos Europeos, un plan no que se inclúen 10 programas con 54 accións pensadas no horizonte 2021-2026. En total, máis de 300 millóns de euros que se distribuirán entre as diferentes áreas. As principais, a Axenda Urbana con máis de 75 millóns de euros e a Cohesión Territorial con 60 millóns. Que todos os concellos poidan ter equipamentos, poidan ter dotacións innovadoras, digitalizadas, con enerxías alternativas, onde se poda garantir cultura, deporte, atención á mocidade, á infancia, ás vítimas de violencia de xénero, ás mulleres, e, polo tanto, que esos equipamentos garantan que se poiden prestar os servicios e os dereitos. Outro dos programas que destaca dentro deste plan estratégico é o de digitalización, eficiencia enerxética e posta en valor dos recursos patrimoniais da provincia. Aquí destinaránse máis de 46 millóns de euros. Non vale pois ter un edificio público ou un castelo ou non algo que é un recurso patrimonial e telo pois consumindo enerxía dunha maneira disparatada, etc. Non? Ou ter, digamos, mal clasificados ou non poñer en valor os restos arqueolóxicos, todo o patrimonio que temos, que somos unha provincia con un patrimonio, por pequena que é, con un patrimonio enorme, e temos que poñer en valor. A Deputación de Pontevedra destinará tamén 20 millóns de euros á economía circular, 16 millóns ao programa de turismo intelixente e sostible e 15 millóns para a transición verde. Outros dos puntos deste plan estratégico teñen que ver co emprendemento e formación laboral, coa reacción cultural, cos coidados e inclusión social e coa administración eficiente e innovadora. En todos estes programas aplicarase a perspectiva de xénero e a igualdade de xeito transversal. Todos estes 10 programas, todas as accións, a igualdade de xénero está moi presente porque cada un delos ten un análisis de que hai que facer para que impacte en lograr a igualdade entre mulleres e homes. Por lo tanto, a perspectiva de xénero é transversal a todos e a cada un dos proxectos. O Plan Estratégico Provincial de Fondos Europeos será presentado o vindeiro luns a todos os concellos.